Ferralleiros advirten da proliferación de estafas por parte de falsos profesionais que se anuncian en todos lados e que cobran prezos abusivos. Foi o que lle pasou a unha coruñesa a que lle cobraron máis de 1.500 euros por cambiar a pechadura. Como evitar caer nestes fraudes? Ferralleiros ilegais. Hoxe no termómetro. 12:45 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois xa lles falamos en máis dunha ocasión deste asunto, este momento de nervios nos que chamamos a un ferralleiro, non cotexamos suficientemente quen é a persoa que ven ao noso domicilio e o terreo abonado perfecto para que nos estafen. Esquecer as chaves dentro da casa e ter que chamar ao ferralleiro é algo común. Pola contra, unha situación tan banal como esta pode levarnos a ser víctimas de estafa. Así o alertan traballadores deste sector que ven como cada vez máis clientes pagan facturas desorbitadas emitidas por profesionais fantasma que se publicitan en calquera lado. Estas personas se anuncian sobre todo pues, por el tema de en internet, pegatinas, en las persianas, en papeleras. Desta maneira, os estafadores conseguen entrar en contacto con clientes vulnerables aos que aplican tarifas abusivas que poden chegar aos 400 ou aos 500 euros por un servizo estándar. Se valen de la urgencia y la necesidad de todo tipo de personas mayores, son gente sin escrúpulos, que lo único que pretenden pues, es estafar a quien se les ponga por delante. Pero como podemos saber se estamos ante un ferralleiro legal ou non? Ata hai pouco, estes estafadores podían pagar para aparecer de primeiro nas búsquedas de internet, así que o mellor é non fiarse do que nos apareza primeiro. Outro factor a ter en conta é o prezo. Debemos pedir un presuposto previo e desconfiar de tarifas que nos parezan abusivas. Y pedirle precio, sobre todo pedir precio antes que nos den un presupuesto. Tengamos en cuenta que el abrir una puerta aproximadamente puede costar entre unos 60 y 80 euros, pero ese presupuesto nos lo tiene que dar cuando nosotros le podamos mandar una foto y pueda ver lo que tengamos. Pero os clientes non son os únicos afectados por estas prácticas. Os verdadeiros profesionais teñen que lidiar día a día con esta situación e rematar arranxando as chapuzas que deixan os estafadores. Ademais, os ferralleiros denuncian a falta de regulación do sector que permite que calquera poida anunciarse como tal sen estar certificados. Claro, isto é un risco moi grande, por iso para evitar que os estafen, Bernardo, imos a darlles uns truquiños, non moi claros. Sí, é que cambiar unha pechadura mesmo en urxencias, din os profesionais que o custo normal sería duns 200 a 300 euros, pero sucédense os casos de estafa por parte de falsos ferralleiros, persoas que acoden a abrir portas por chaves esquecidas ou mesmo a cambiarnos a cerradura sempre sen presuposto previo e con prezos abusivos que o técnico di que cobre o seguro. Non. Debemos ter en conta que o seguro só se fai cargo do que sería o prezo normal de mercado, non prezos inflados. Exemplos, aperturas de portas cobradas a 700, 980 e casos ou máis de 1.200 euros, cando o habitual sería entre 100 e 200 euros. Como evitar estas estafas? Primeiro, buscar profesionais da túa cidade, e mellor se é do mesmo barrio, para poder reclamar se hai algún tipo de problema. Segundo, exixir sempre un presuposto antes de facer o traballo e comprobar se un prezo pois razoable. Non asinemos nada despois de realizar a reparación, porque asinar significa que aceptamos e que coñecemos ese custo, así que despois non temos volta atrás. E por último, revisamos diferentes opcións e comparamos prezos en distintos sitios web de reparacións. Se nos collen nun momento de apuro, no que estamos nerviosos, nos bloqueamos ou somos máis vulnerables, a calquera nos pode pasar como lle aconteceu a María. Atendan, é propietaria dunha parafarmacia na Coruña. Tivo que cambiar a cerradura tras un roubo e a factura chegou aos 1.585 euros, Óscar. Mi madriña, Bernardo, María seguro que querería ter alguén como a ti que lle axudara con todos eses vos consellos que lle acabas de dar, porque mira, este é o peche que lle deixaron, un peche que non é o que tiña ela. Ela tiña un peche de seguridade, contábame agora que nin sequera ese cerralleiro lle deixou o peche de seguridade que tiñas ti. Bos días, non, nos tiñamos unha cerradura de seguridade e puxeron esta que según o rapaz que veo era de seguridade.
Se que era iso era, e canto che cobrou, porque tes aquí os papéis nos que vimos que efectivamente estaba todo, canto foi a cifra exacta? 1.584,98 euros. Mi madriña, María, eu despois de ver iso, ti que pensaches? Cando descubriches que isto era unha estafa? Pois xa desde o primeiro a cousa non pintaba ben, pero bueno, era algo normal, a empresa íbase facer cargo do cargo ao seguro do establecimiento, pero non era así, claro. O reparador chegou en 5 minutos despois da chamada que nos fixemos a empresa, a Reparahome, e bueno, solo había unha forma de pago que era ca tarxeta. Solo che daba esa forma de pago. De entrada con iso xa che fixo sospeitar. Claro. Deu a firmar dúas veces en 2 teléfonos, ou mesmo, non sei, non podería agora especificar. Iso foi unha das cousas que che dixo a policía, non? Que non tiñas que ter feito, firmar con que ele. non tiña que non tiña que haber pagado, inda que houbera firmado non pagar porque era unha estafa, pero bueno, pensei que non iba a responder a tarxeta, respondeu e xa está. E o día seguinte intentas non anular ese pago, pero xa non podes facelo. Xa non, porque estaba firmado, e como foi un pago nun aparello pois como un TPV, pero era un teléfono, e vai firmado, pois non se puido dar para atrás nada. 3 anos despois todavía segues intentando loitar por eses cartos. Sí, por suposto, eu penso que non vou a conseguir nada, pero polo menos que non lle pase a máis xente o que me pasou a min. Que non lle pasa máis xente. Agora Bernardo contábanos algún consello para que non nos pase isto. Ti, por exemplo, cando deches con esta persoa, buscaches en internet, non? Cerralleiros de emerxencia. Cerralleiros de emerxencia é o primeiro contacto que aparece. En ningún momento pasan presuposto, nin hai tarifa de precios. Pero ti chamas e mandan a persona a traballar, que tampouco te dá presuposto. El empeza a traballar, fai e despois encontras o que encontras. Claro, despois aquí porque el non che deu en ningún momento ningunha estimación aproximada de canto che costaría. Nunca, solo mantén que o vai a cubrir o seguro teu. E non é así, claro, porque é unha estafa. O seguro cubre o que teñas contratado, 400, 600, os euros que teñas contratado, pero non esta barbaridade. Compañeiros, moitísimo ollo, familia, porque xa vedes que isto, cando estás desesperado nunha situación vulnerable que lle entraran a roubar esa mesma noite, pois amigos, estás desesperado e queres facelo canto antes. Esta foi a situación que se atopou María. Moitísimas grazas por contárnosla e moito ollo, amigos. Moito ollo, efectivamente, grazas Óscar e grazas a ela, por suposto, por compartir a súa historia connosco no Termómetro.